Coño! Escoitaches? Escoitei. Hostia, eso é cho oso, Pois a mí non me ten ruido de eso, Eso digo cheu que é o ruido do oso porque eu xa oín e xa o vin. E logo como co bicho, onde apareceu? E aí estaban facendo unha traída de augas e apareceu. Era un bicho iba subindo por un monte para arriba, puxose de pé así mirando para nós, e despois arrancou e empezou a correr por un monte arriba porque éramos moitos. Ves? Ves? Pero é que non me creen. Non cho creen? Non me creen que hai aquí. A oso hai que terlle moito respeto. Moito ten que aprender o lito da naturaleza, porque ese berro era dos raposos. Pero xa que estamos así de vacile, vamos a vacilalo un pouco. Adolfo colleulle gusto á brincadeira e ata pareceu tomarlle o pelo tamén a Carme co espesor das lousas. Esa, por exemplo, é máis delgada. Esa ainda máis gorda. No, Ai, non, mira. mira esta. É máis delgada. Esa é máis delgada. Tens que puñer. Ona. Traballar así con elas é moi complicado, porque calquer cousiña enseguida. Chámonos a colocar ali unhas pedras, unha soleira, unha que está un poquinho máis levantada, outra que está un pouco máis baixa, xa che montan o Cristo. Pois ten que quedar ben nivelada esa soleira para a xigantesca mesa de Carlas. Preguntei a Carme a ver, cando facían as xuntanzas, canta xente aquí tiñan que sentarse á mesa para sentar. Así que díxome que uns 14, 15, 16... Así que fixe a mesa máis grande que puide porque, bueno, tablóns máis grandes non tiña, que senón espero que valga. Menuda mesa, é grande, pero, bueno, nós tamén somos moitos, así que imos facer aquí unhas comidas familiares que, bueno, como nos vamos a poñer. Se son tantos, ben podían convidar a algún animal do bosque á mesa. Onde está a paleta esa? Iba a coller unha paleta que me mandou Adrián e escoitei un ruido que procedía do bosque. É algo, se movían das ervas. E tiña que ser grande, porque as ervas estaban sen cortar desde fai ano e medio. Estaba prevenido para escapar. Pero era un can, bueno, un canciño, un canzón. Era enorme. Mira onde está o Jaco. Eu andándote buscando, mira onde está. A ver, Jaco. Asustoume. Ven aquí. Pensei que era oso. Pensaches que era oso? É un can, mira. Que susto, xa pensei que nos comía. Dixenlle ao Lito que perdera o can, pero era unha broma, porque quería ver a ver como reaccionaba el cando o vira, creendo que era o oso, porque o can tamén é grande. Os albaneis colleron tanto medo ao oso que decidiron afastarse da zona máis próxima á fraga. Pois mentres deixábamos tirando ali o cachiño da porta, para despois rascar, decidín botarlle man a fachada de atrás. Hola. Rosa, Ei, boas. Que facedes? Puxámonos eu máis litos a cintar as ventás para pintar, e xa apareceu Rosa por ali. Pois estamos aquí empapelando as ventanas. Empapelando? Pero porque esta parede non iba a quedar sin tocar? Home, pero non a irás deixar así, ou? A verdade é que o desta muller é criminal, e aínda por riba que nos poñamos a facer paredes sen que nos digan nada, aínda importaste. A ver, non é por gusto de que quedase así, pero, bueno, como xa tiña a man de pintura blanca, bueno, pois era o que quedaba, en principio, sin tocar. Bueno, como non imos tan mal, tamén nos dá tempo. Pero a casa está toda pintada? Está, Matías, eso. Prácticamente. notase moito que tes unha persona dedicada a pintar. É verdade, e ti como te lo recebo? Pois xa teño cargado, bueno, estou esperando que tire, pois rascalo e... Carlos, e ti como vas ca madeira? Pois está aquí mirando a ver o que facemos aquí. O pillar este de aquí, a ver se podemos poñelo de madeira, empatando ca viga do tellado, bueno. O tema é que, como eu falei con Adolfo de que se íbamos ben os xoves, estaba a casa pintada e a cousa avanzada, lle íbamos facer unha soleira, claro, agora, pois empezastes esa parede, e a soleira que? Tanto que dice que é mediadora de falar con tal, de falar con cual, o seu traballo, pois é ese, que vai a falar con Adolfo, que lle conte calquera historieta para non facer a soleira e xa está.